O conxunto dos traballos, polo tanto, que estamos a executar entre o Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia, van a desenvolver entre Vigo e Cangas a transformación máis complexa en materia de comunicacións dos últimos 35 anos. Dende que se fixo, insisto, a Ponte de Rande e se entregou en 1981, a toda agora, nunca se fixera unha obra tan complexa, tan ambiciosa e cunhas características económicas tan importantes. Estamos falando dun investimento de 200 millóns de euros. Estamos falando, ademais, dun investimento que se fai de forma coordinada, de forma simultánea no tempo, e que non era fácil, dado que son dúas administracións distintas, a concesionaria polo medio, e que non era fácil, insisto, facer as cousas de común acordo, de forma simultánea, de forma conxunta, e dar operatividade á autovía e á ponte coas complexidades técnicas que isto supón. Por lo tanto, isto é importante. En primeiro lugar, pola súa envergadura económica, 200 millóns de euros. En segundo lugar, porque dá unha resposta aos problemas de tráfico que se concretan nesta zona durante todo o ano, pero dunha forma moi especial nas zonas estivais. En terceiro lugar, porque estamos ante obras de enorme dificultade técnica. E, por lo tanto, estamos ante auténticos retos de enxeñería civil, tanto no túnel como na ponte, como en algúns tramos do trazado da autovía. E en cuarto lugar, porque isto vai a supoñer unha mellora da seguridade viaria, un incremento da competitividade económica desta zona, un atractivo turístico e unha calidade de vida para todo o Morrazo, para toda a área de Vigo e para toda a provincia de Pontevedra.